xente que vive na corrente, a xente que vive na corrente do mesmo mar do canto, poder chamar o vento pra navegar un mastro que sosteña a xente que vive na corrente, a xente que vive na corrente do mesmo mar, do mesmo mar, do mesmo mar, do mesmo mar. Do mesmo Señor Presidente da Real Academia Galega de Belas Artes, señor académico numerario e fillo de Isaac Díaz Pardo, don Xosé Díaz Arias de Castro, señoras académicas e académicos, señora alcaldesa do Concello de Santiago de Compostela, señor Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia, autoridades, señoras e señores. Damos la benvida ao solemne acto de celebración do Día das Artes Galegas que neste ano 2025 recoñece a figura do artista compostelán Isaac Díaz Pardo. Comezamos co tema tripulación de Sofía Esquiñeira, unha mugardesa, artesá de cancións, creadora e artista multidisciplinar. As súas composicións que combinan o latexo das músicas do mundo xunto coa canción de autor máis íntima acompañarános neste acto. Vai alá unha década desde que a Real Academia Galega de Belas Artes decidiu instituir este día, o Día das Artes Galegas, para exaltar e promover a creación galega coa escolla anual dunha figura trascendental na historia da nosa arte e da que pasasen polo menos 10 anos dende o seu pasamento. O día escollido para a celebración é o día 1 de abril, data que figura inscrita no epígrafe dos Vinténs do Pórtico da Gloria como día da súa finalización no ano 1188. Nesta década foron homenaxeados o Mestre Mateo, Alfonso Daniel, Rodríguez Castelao, Manu Samayo, Alejandro de la Sota, Luis Seoane, Domingo Andrade, Laxeiro, Martín Kodax, Francisco Asorei e nesta ocasión Isaac Díaz Pardo, o que outorga esta efeméride un lugar senlleiro xa no calendario da cultura galega. A Real Academia Galega de Belas Artes está tamén de celebración porque ven de conmemorar o 175 aniversario do seu nacemento en virtude do Real Decreto do 31 de outubro de 1849, unha longa historia xa de traballo a prol do patrimonio e dos bens artísticos galegos. Ten a palabra o seu presidente, o señor don Manuel Quintana Martelo. Boa tarde, señora alcaldesa do Concello de Santiago de Compostela, señor Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, presidenta do Consello da Cultura Galega, señor rector magnífico da Universidade da Coruña, excelentísima señora portavoz do delegado ao Parlamento de Galicia, presidenta en funcións da Real Academia Galega, señor director xeral de Cultura, membros da Corporación Municipal do Concello de Santiago de Compostela, demais autoridades, ilustrísimos señores e señoras académicos, señoras e señores. Nace esta academia, como decía hai un momento a presentadora, polo Real Decreto da Raíña Isabel II do 31 de outubro de 1849 como Academia Provincial de las Artes, pasando pola Orde
ministerial do 31 de xaneiro de 1984 a súa denominación actual Real Academia Galega de Belas Artes. Celebramos nestas datas o 175 aniversario da súa creación con unha serie de actos que comenzaron no pasado ano 2024 e rematan este ano 2025. Concertos do centenario, diferentes mostras sobre patrimonio e actividade da institución, como os traballos de Hércules, colección de grabados do noso patrimonio, 23 arquitectos e unha academia, no Museo de Belas Artes da Coruña, e que rematan ca exposición que está no quiosco Alfonso, tamén da cidade da Coruña, a Cidade das Artes, Historia da Academia. Os martes das artes é tamén unha actividade regular desde todos os martes do curso académico. Se fan con conferencias, ciclos sobre distintas disciplinas artísticas, concertos en formato caído para o noso auditorio e demais actividades. Os encontros de Mariñán, con actividades multidisciplinares coa colaboración da Diputación da Coruña, as universidades e centros de arte e outros dos nosos feitos. Non é, polo tanto, cousa menor que unha institución centenaria, unha das máis antiguas de Galicia, traballe e mostre con continuidade a insistencia, a súa preocupación pola conservación, preservación, recuperación e difusión da riqueza do noso patrimonio natural e cultural. Galicia posúe unha grande riqueza patrimonial e é o noso deber e obriga a coidalo e preservalo. E aí imos a estar sempre presentes e sempre a carón da nosa historia, porque vai ser o mellor que poidamos deixar os nosos herdeiros. Pero hoxe, neste acto que nos trae a este histórico teatro, temos tamén outra celebración, o 10º aniversario da instauración do Día das Artes Galegas, o día 1 de abril do ano 2015. Foi no pleno de xaneiro dese ano que a nosa Academia acadou o acordo totalmente unánime de pôr en marcha este efeméride, collendo a data do 1 de abril, por ser reflexo do mesmo 1 de abril de 1188, cando o mestre Mateo asina os limites do Pórtico da Gloria, e foi, polo tanto, o mesmo mestre Mateo o noso primeiro homenaxeado nun acto celebrado na Capela Real dos Tais dos Reis Católicos dese ano 2015. Somos recentes nesta celebración, pero este curto espazo de tempo, ese comenzo co mestre Mateo, puxo a Real Academia Galega de Belas Artes en valor ante a sociedade cultural, civil e política galega e tamén, por que non, fora das nosas fronteiras. Lembremos senón a mostra feita coas esculturas exentas do Pórtico da Gloria e outras cedidas pola Fundación Catedral no Museo do Prado do Madrid, co apoio da Xunta de Galicia, a Fundación Catedral e o entusiasmo do entón director Miguel Zugaza e o actual director do Museo do Prado, Miguel Falomir. Foi un comenzo con altísimas miras, sabémolo, pero somos conscientes que xogábamos con cartas marcadas. O mestre Mateo era e unha figura recoñecida en todo o mundo. É o máximo exponente da arte románica. E se o mestre Mateo foi o primeiro, a él seguiulle Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Non podía ser de outro xeito. A Castelao vímolo no Museo de Belas Artes de Pontevedra, na mostra inaugural do ano 2016, pero podemos velo tamén na Real Academia de San Fernando de Madrid e aínda actualmente rolando polos institutos Cervantes do mundo e outras entidades como, por exemplo, a Fundación que puxeron a colección de estampas de Castelao baixo o título de Castelao Grafista por moi variados lugares. Seguiu unha artista galega e internacional, Maruja Mayo, e a continuación dela, o noso pleno quixo dar un xiro de actualidade significando a obra arquitectónica contemporánea de Alejandro de la Sota. Foi despois outra das figuras senlleiras da nosa arte e un dos máis importantes renovadores da mesma, Luis Seoane. Podemos homenaxear a continuación a outro arquitecto universal e tan ligado ao patrimonio compostelán, Domingo de Andrade, autor da fermosísima Torre do Reloxo da Catedral Santiaguesa, entre outras grandes intervencións. Andrade, por mor da pandemia, prolongouse un ano e seguiuno na nosa andaina o pintor José Otoro Paneledo, máis coñecido por Laxeiro, que percorreu en distintas mostras e múltiples actos, tanto en Galicia como a Cidade da Cultura, o Museo Marco de Vigo, o Museo Ramón Aller de Lalín, como en Madrid, na Real Academia
de Belas Artes de San Fernando ou no Instituto Cervantes de París. A Laxeiro vai nos seguir Martín Codas, o trovador sobre o que se asenta a historia da música galega, un equivalente ao mestre Mateo nas artes da música. E no último ano, unha figura imprescindible da nosa arte escultórica, Francisco Asorei. Sen dúbida, a ponte da escultura entre o mestre Mateo e a escultura contemporánea. Chegamos así ao día de hoxe, este 1 de abril de 2025, cando o noso plenario acorda homenaxear a unha figura trascendental da transformación das artes galegas, o compostelán Isaac Díaz Pardo, nado en Santiago no ano 1920 e morto na Coruña no ano 2013. Sobre a figura de Isaac Díaz Pardo vai nos falar a continuación que mellor pode facelo o seu fillo e membro académico da sección de artes da imaxe, Xosé Díaz Arias de Castro, pero permítame entón unha pequena reflexión. Isaac Díaz Pardo é, sen dúbida, unha das grandes figuras galegas do século XX. Un galeguista, un intelectual sempre comprometido coa súa terra, un artista multidisciplinar, un empresario singular, un mecenas e un inventor. Isaac foi todo iso, pero foi tamén un grande innovador, un artista vanguardista que atopou no desenvolvemento da súa carreira na cerámica o vehículo ideal para canalizar gran parte da súa creatividade e das súas inquedanzas sociais e culturais. Non estrano, por iso, que o pobo galego recoñeza a cerámica de Sargadelos como nosa e a Isaac Díaz Pardo como o intelectual que xunto a Luis Seoane soubo plasmar en obxectos de uso cotidián a identidade da nosa cultura. E foi quen de colocar as fábricas do Castro e de Sargadelos, situadas en dúas humildes parroquias do norte de Galicia, na vanguarda da produción cerámica española, introducindo nesta o deseño industrial e rompendo así o estancamento en que se atopaba a mediados do século XX. A actividade destes dous centros terá moi pouco que ver coa dunha empresa cerámica ao uso, e é moito máis, con experiencias das vanguardas europeas como a Bauhaus ou a Escola de Chutemás, funcionando como centros de investigación nos que se teorizará sobre a arte, a industria e o deseño e serán punto de encontro de intelectuais e artistas, todo un proceso de creación integral contemporáneo. A Real Academia Galega de Belas Artes nomea a Isaac Díaz Pardo académico de honra e o 16 de xuño de 2009, tendo a satisfacción de poderlos coitar, dirixe unhas palabras a modo de discurso de entrada a esta institución. Son palabras como un conto, moi de Isaac, e nelas contounos como nos últimos anos, despois de que a Xunta de Galicia fixera a primeira honra, comenzara a recibir recoñecementos. E de seguido, falounos dos seus fracasos. Segundo as súas palabras, me refiro á cantidade de fracasos que tiven na miña vida, empezando por onde nací. Primeiro fracaso. Despois, que debía cursar, seguindo as indicacións do seu pai, estudos de arquitectura. E non habendo cartos, tiven que ir a Belas Artes, que era máis barato. Fixen Belas Artes, segue a contar, e empecé a vender, había que comer. Pero ao cabo dun tempo dime conta de que tamén fracasara aí, porque esa non era a miña vocación. Foi logo emigrante en Argentina, e donde tamén conta fixemos unha serie de cousas, pero despois dime conta de que non era o meu, que deixara cousas no Castro e renunciei como emigrante, outro fracaso máis. Conta no remate da súa intervención que fracasou tamén co laboratorio de formas, referindo diversos conflictos que mantivo e que ao final foi outro fracaso máis, o seu máis grande fracaso, según nos contaban. Isaac era así, falaba dos fracasos, de xeito natural, e eu coido que un artista como ele, falando de fracasos, é un artista no maior sentido da palabra. Só quen é capaz de recoñecer os seus fracasos é capaz de variar a súa historia e construir o seu tempo, a súa obra e todo aquilo que ao longo da súa vida nos deixou para alén da cultura galega, unha obra poliédrica e total, o soño de calqueira artista. Renderlle esta homenaxe, nomeando para o Día das Artes Galegas 2025, é un recoñecemento merecedor sin ninguna dúbida. E esta academia,
Con esta celebración, ao longo de todo este ano, ata 1 de abril de 2026, repasará os feitos de Isaac, recordará a súa figura, estudará o seu traballo e a súa achega trascendental á cultura galega. Hoxe, comenzamos o primeiro capítulo. Irán máis conferencias, simposios, exposicións, análisis dunha vida coa confianza de que a súa figura permanecerá para sempre entre a ilustre nómina dos grandes persoeiros deste país. Remato agradecendo ao Concello de Santiago de Compostela a colaboración neste acto, así como tamén a Xunta de Galicia, o noso primeiro valedor, de quen esta institución é órgano consultivo, e a todos os organismos, Diputacións de Coruña e Lugo, Concello de Coruña, Parlamento de Galicia, que son quenes de facer posible que a Real Academia Galega de Belas Artes poida levar adiante proxectos, traballos e estudos a prol da nosa cultura. É unha vocación, é unha entrega e é un deber facelo, e dese xeito todo o noso pleno pode dar testemunha diso. Grazas tamén a presentadora e conductora deste acto pola súa generosidade e a todos vostedes pola vosa presenza. Mais nada, moitas gracias. Prendinte na cabeza do meu fillo unha estreliña forxada na irmandad, e quero ver brillar a luz desa estreliña hasta chegar a cegar. Que vexan os demais nesa estreliña a luz da libertad, que vexan que o tesouro máis querido o ten o seu brillar. Estreliña feituca de cariños, estrela do meu lar, que sempre te lerei como reliquia de terra, Dios e nai. Xa te deixo prendida no meu fillo, para sempre de xamais. O artista Camilo Díaz Baliño dedica ao seu fillo Isaac este poema titulado Para vos, e que foi publicado no xornal A Nosa Terra nun simbólico Día de Galiza de 1930. E será esa luz prendida que alumea Isaac Díaz Pardo, un creador total, caracterizado polo seu talento, pola súa laboriosidade, pola súa generosidade e polo compromiso coa memoria histórica e co futuro deste país. O Isaac, tamén poeta, escribía na revista Turuxo, aló polo ano 1955, os seguintes versos: arelan homes novas luz, arelan as ondas praias, degoran ventos, albre e flor, e a terra pesa calada, e o peito agarda novo ar, e o corazón nova auga. Xa ora, esa vela de nova luz foi el, Isaac, o home eternamente sorprendido de seguir vivo, o coleccionista de fracasos, o home do sí a tantas iniciativas que vimos de escoitar e que escoitaremos, o sí ás mulleres que levamos na cabeza as cousas que vimos necesitar na vida, o sí a ponte entre a luminosa xeración da República e a da democracia, o elo entre a resistencia e o exilio, o home máis querido de Galicia, en palabras de Manuel Rivas, o sorriso pillabán do profeta Daniel no portico da gloria, que era el mesmo. Lembrano. Lembran esa mirada intelixente, lúcida, atravesada polo seu inconfundible sorriso retranqueiro. Son estas algunhas das definicións posibles para un artista poliédrico e un home excepcional, e do que nos falará a continuación o académico numerario e fillo de Isaac Díaz Pardo, don Xosé Díaz Arias de Castro, na lectura da Laudatio que leva como título Isaac Díaz Pardo ou as formas que xurden da memoria. Boa tardes a todos, boa noite, quizá. Agradezco a presencia de autoridades, agradezco e saúdo aos meus compañeiros da Academia e a todos os amigos que están aquí reunidos, que seguramente coñeceron a meu pai e teñen un gran recordo dele. E quero tamén saudar especialmente aos descendentes de Isaac Díaz Pardo, que hoxe están por aí atrás e que me van a acompañar un pouco porque queren escoitar uns ao seu avó, outros ao seu pai. Como non pode ser de outra maneira, cando se trata dunha laudatio sobre o persoeiro ao que se dedica o Día das Letras Galegas, ao Día das Artes Galegas,
Farei un percorrido pola traxectoria vital e creativa do homenaxeado. Unha traxectoria que ensamblei nunha serie de apartados para ir debullando unha personalidade tan polifacética nas súas actividades e poliédrica nas variadas caras que presenta a súa personalidade, como foi a de Isaac Díaz Pardo. Tratarei de que ao remate quede ben perfilado o home que foi e as obras que emprendeu, superando os posibles desvíos cara a eloxios e gabanzas que se poideran filtrar como consecuencia dos fíos de sangre que nos une, que decota e rematan en relatos moi alonxados da realidade. Neste aspecto, sigo as encomendas do meu proxenitor, que sempre alardeou de que a súa vida fora unha sucesión de fracasos. Veremos, a pouco que se vaya desenvolvendo este relato que estou a comezar, que Isaac Díaz Pardo, meu pai, por si alguén, si ainda non caera desde o leño, male as moitas penalidades e atrancos que tuvo que superar, logrou éxitos recoñecidos. Así que seredes vos, os ointes, os que decidiredes se eses fracasos dos que tanto teimou o noso agasallado foron ou non realidade. O que si vos podo asegurar é que o personaxe en cuxa ampla singular peripecia vital ímonos mergullar non vos deixará indiferentes. O obradoiro do escenógrafo. Non é posible entender a traxectoria vital sen a profunda pegada que tivo nel o seu pai, o escenógrafo, pintor e deseñador Camilo Díaz Valliño, un artista que desde a súa visión galeguista mergullouse na historia, nas lendas e mitoloxías e nas tradicións populares, poñéndolle cara a personaxes que nunca a tiveran e debuxando esteas do pasado acochado no máis recóndito da nosa conciencia, pero que nunca foran debuxadas, unha tarea que o pai levou a cabo para visibilizar o noso pasado, histórico ou mítico, e fomentar o sentido de pertenza aos galegos e galegas que se enfrontaban aos cambios que ían aparecendo no primeiro terzo do século XX. Camilo, o pai, construe un imaginario mítico e utópico parello ao resurdimento da conciencia diferencial de Galicia, un universo onde se misturaba un resplandecente celtismo cunha ensoñadora Galicia épica, medieval, envolto todo nun fermoso panteísmo priscilianista e cunha clara vocación de compromiso co futuro. Isaac naceu no número 37 da Rúa das Hortas Compostelana, onde o pai tiña o obradoiro de escenografía, que de vez exercía de lugar de encontro de personalidades da cultura e a política, de maneira que o neno Isaac criouse nun ambiente propicio, tanto ideolóxicamente como artísticamente, que condicionou a súa mirada do mundo e o papel que el mesmo xogaría máis adiante. Ali coñeceu e escoitou a Ángel Casal, a Castelao, a Luis Seoane, a Arturo Cuadrado, Otero Pedrallo, Vicente Risco, a Sorey, etc. Na casa da Tumbona, que así se chamaba a morada da familia Díaz, porque fora o fogar dunha célebre meretriz que exercía de iniciadora da antiga profesión na Compostela do tránsito do século XIX ao XX, na casa da Tumbona, digo, en o número 20 desa mesma rúa, é a onde se trasladou a familia en 1927, pasou Isaac a súa infancia, hasta que en 1927, nese ano, a familia novamente se traslada á rúa Carretas número 22. O neno aprende co pai os segredos da pintura e o debuxo e as bases cívicas republicanas e galeguistas que o acompañarán durante toda a súa vida. Un rapaz compostelán que xa apuntaba maneiras. Isaac lembra que nunha ocasión o seu pai chegou a casa e berroulle: "Estou farto dos arquitectos, ti tes que facerte arquitecto no día de mañá." Camilo, pai, que era delineante no Concello Compostelán, traballaba arreo con Constantino Canteira e con José María Banet, ambos os dous arquitectos municipais.
Así que o neno debecía por ser arquitecto. A mí parecíame ben, lembraba Isaac en 1999. Gostábame esa cousa de construción que tiña a arquitectura. Ademais da súa aprendizaxe artística, Isaac absorbía idearios progresistas do fogar paterno e tiña materializadas asiña materializou a súa rebeldía juvenil afiliándose ás Xuventudes Socialistas Unificadas de Galicia, o que lle causou algún que outro problema, como o incidente que protagonizou contra a farmacia dun coñecido falangista introductor do ideario fascista nazi en Compostela. Tal incidente abriulle un proceso judicial que non remataría ata despois, cando na posguerra tivo que sacar o pasaporte para gozar dunhas bolsas de estudo no estranxeiro cando conseguiu limpar o proceso judicial. Vai ser en xuño de 1936, na campaña do plebiscito do Estatuto da Autonomía, cando Isaac, con 15 anos, vai protagonizar o primeiro e importante episodio do seu talento creativo no obradoiro do seu pai. Ali, no obradoiro do pai, fixérose a totalidade, prácticamente a totalidade da cartelería dos estatutos, agás audiovisual que se fixo na Coruña, excluídos os de Castelao, dos que o propio Isaac debuxou baixo a mirada atenta de Castelao. Lembraba Isaac anos despois. Castelao indicounos o sentido que levaría. Un sería tomado da páxina do alumnós, pero o seu pé mudaría a condicional, para que a nosa terra sexa nosa, en lugar de a nosa terra non é nosa. Para o cartel da vaca, o señorito Muxíndoa, démonos un debuxo que foi destruído nos registros que fixeron as dereitas na nosa casa, xunto con outras moitas cousas. Meu pai fixo o cartel que asinou ele, unha muller que simboliza a Galicia do progreso e a libertade republicana. Eu realicei todos os demais, incluído os de Castelao. Non satisfeito con colaborar na produción dos cartéis dos ilustres artistas, Isaac deseñou 4 cartéis. Un deles asinado por el mesmo e outros co pseudónimo de Xalo, pois o pai, lembraba Isaac, só me deixou asinar o cartel dos progresistas. Nos seus cartéis, o adolescente amosa a súa inxenua rebeldía e a súa afiliación política de esquerda. Pero quizáis o máis salientable deste acontecemento político, como foi o plebiscito da autonomía, foi a enorme pintada que fixo no obradoiro que cubría a totalidade da praza, na que pedía o voto a favor da autonomía. Percorría as lousas do antigo obrador, dende o Hospital Real ata o Colexio de Fonseca, e dende a Catedral ata o Pazo de Rasol, berrando un enorme sí a favor da autonomía. Feita a pintada, o que hoxe chamaríamos intervención, o rapaz subiu ao primeiro andar de Raxoi, onde traballaba o pai, pediulle a cámara fotográfica e fotografiou a súa obra dende varios ángulos. Aínda hoxe conservamos no noso arquivo as placas negativas de cristal que documentan tan precursora actuación. Todo isto lévanos a sospeitar a gran influencia que tivo o pai nas futuras actuacións do mozo, actuacións sempre impregnadas do espírito que emanaba do obradoiro de escenografía gráfica de Camilo Díaz Variño, obradoiro que se mudaba de vez en faladoiro onde se expoñían ideas sobre o futuro de Galicia que o neno Isaac absorbía, modelando a súa personalidade, a súa maneira de estar no mundo e definindo o rumbo cara onde ir e con que compañía. Cando as expectativas se afunden, o golpe de estado de xullo vai cambiar radicalmente o universo do rapaz, que aínda non cumplira os 16 anos. Aquel fecundo ambiente vivido na súa casa esnaquízase. O pai é detido e asasinado perto de Palas de Rei por 3 falanxistas que o arrincaron dos calabozos municipais no soto do Pazo de Rasoi.
Enterado, o doutor Puente Castro, gran amigo do seu pai, da morte de Camilo, púxose en contacto coa familia coruñesa para que sacaran a Isaac de Compostela. 2 días despois, lembra Isaac, eu estaba en casa do meu tío Indalecio, onde estiven sen saír medio ano. No camiño de Santiago a Coruña, no Castromil, Isaac, que se ocultaba arroupado baixo unha ampla gabardina, lembra que no camiño ollaba horrorizado tras os vidros do autobús os mortos que aparecían ciscados polas cunetas. Ao saír do confinamento coruñés, ponse a traballar de rotulador nunha empresa de pintura industrial, a Casa Bianchi. A nai Antonia morre meses máis tarde e ao mozo orfo e arruinado esgótanse todas cantas ilusións gardadas nos miolos para facerse arquitecto. Grazas ao aprendido no obradoiro do pai, pode sair adiante, poñendo en práctica as súas habilidades no debuxo e na pintura. Pero isto pertenece ao seguinte capítulo, onde veremos a Isaac arrepoñéndose do seu tráxico destino. Madrid ben vale unha misa. Chegamos ao ano 1939. Isaac consigue unha bolsa da Deputación da Coruña e marcha a Madrid, onde se prepara para ingresar na Academia de San Fernando. Tras o ingreso, que supera amplamente, fai a carreira en 2 anos e a remata coa máxima calificación no 1942. O Museo do Prado vaise converter nunha dos lugares onde a aprendizaxe de belas artes se complementa, estudando e copiando os clásicos da pintura italiana e española, e en especial as obras de José Rivera, o Españoleto, ao que admiraba especialmente. En adiante levará a cabo unha carreira meteórica con exposicións nas máis destacadas salas de arte, nas que cabe subliñar realizadas na Sala Gaspar de Barcelona a partir do 47 e no Círculo de Belas Artes de Madrid en 1948, onde presenta máis de 40 obras, entre elas os seus grandes óleos: o Concerto de Zanfona, a Barca de Caronte, os Afogados, o Suízo de Salomón, as Tres Parcas, Náufragos, así como numerosos espidos e retratos. Os máis destacados críticos de arte da época eloxian a súa pintura. Entre eles están Manuel Pombo Ángulo, José Francés, José Camón Aznar, Ramón Faraldo ou Camilo José Cela. Tamén realiza exposicións en Vigo e a Coruña, onde Ramón Otero Pedrallo lle fai unha presentación cunha emotiva conferencia. Previamente a súa xeira de exposicións completa a súa formación con viaxes de estudio a Italia, onde durante varios meses visita os museos de Roma e Florencia e asiste a un congreso de arte. Isaac lembra a fame que pasaron nesta viaxe en plena guerra. Ao rematar a guerra, mandáronos a Italia. Pasamos unha fame tremenda. Temos comido peixe podre do lago Presimeno. A min gustoume ver aquelo así, porque había unha soedade tremenda, unha soedade espantosa. Tratáronnos ben, vos o teis, pero comer, nada. E que non había nada. Ao regresar de Italia, marcha a Barcelona, onde xefe de profesor de debuxo na Escola Superior de Belas Artes de San Jordi, no curso 42-43. Unha nova bolsa da Diputación de Belas Artes, unha nova bolsa da Deputación da Coruña permítelle viaxar a Londres en 1946. No Londres, medio devastado polos bombardeos alemás, entra en contacto cos intelectuais exiliados que se movían alrededor do Instituto Español, onde coñece a Luis Cernuda, a Pedro Garcias ou a Martínez Tornero, e realiza unha exposición dos seus óleos na Galería da Vinci, na rúa Duke Street, onde vende casi a totalidade da obra exposta. Eu puiden ir a Londres en 1946, son lembranzas de Isaac, e ali puxenme en contacto con exiliados que mantiñan o Instituto Español fronte ao Instituto de España feito polos franquistas. Comecei a darme conta da xente importante que había no exterior. Iso levou a ver que estar traballando na pintura naquel momento como artista en Madrid era un tanto lamentable. Polo tanto, marchei de ali e case deixei a pintura para iniciar a actividade cerámica.
De lonxe Galicia, retorno ou fuxida. Ben, chegados a este punto, imos lembrar dous acontecementos clave para entender os seguintes pasos que cambiaron en profundidade a trayectoria futura de Isaac, tanto vital como plásticamente. O primeiro acontecemento ten lugar en 1941, estando a rematar a carreira de Belas Artes, Isaac é seleccionado para participar nunha experiencia de deseño industrial na Escuela de La Palma, que era daquela a Escuela Central de Artes e Oficios de España. Experiencia que dirixía Carlos Sáenz de Tejada, un debuxante, cartelista e pintor moi vinculado á propaganda franquista. A experiencia, en palabras de Isaac, foi un fracaso. Primeiro porque os profesores de ali apenas nos deixaban entrar nos talleres. Naquela época, achegarse ao deseño industrial era unha quimera, pois o coñecemento sobre esa disciplina en plena posguerra era prácticamente imposible. Pero, fracaso ou non, a experiencia abriulle os ollos ao mozo artista, influindo nel para que pouco tempo despois decidira investigar nas formas industriais con decisión e pulso firme. Era a primeira vez que escoitaba falar de deseño industrial e aquelo buliulle no miolo, pois tal disciplina se vinculaba directamente co impulso que se iba abrindo paso na súa forma de entender a función da arte na época do industrialismo e o papel que tiña que xogar de cara á súa dimensión social. Tamén había, como é lógico, unha curiosidade por achegarse á modernidade, unha atracción por todo o que ocultaba naqueles tempos rancios, pechados a calquer signo de progreso. O segundo acontecemento que lle vai a cambiar a vida vai ter lugar tamén en Madrid. Uns anos despois, en 1947, despois da viaxe a Londres, cando o pintor Fernando Álvarez de Sotomayor, daquela director do Museo do Prado, invítao a pintar un mural en Cuelgamuros, no Val dos Caídos. Por pouco non me convencen para meterme en Cuelgamuros, lembra Isaac. Eu tiña éxito e trataban de fichar a xente sobresaínte. Entón, escapei prácticamente de Madrid e foi cando empecei coa cerámica. Así pois, Isaac, o fillo do galeguista, republicano asesinado polos golpistas, en pleno éxito como pintor, fuxe dun Madrid que está a piques de asfixiado. Un cambio de rumbo da pintura ao deseño e da arte á industria. A todo isto, Isaac casara en 1945 con Carmen Arias, que coñecera na Coruña, na Academia de Pintura da súa tía Lolita Díaz Bariño, onde Carmen estudaba debuxo e acuarela. O matrimonio instálase en Madrid, onde nace o seu primeiro fillo, e onde Isaac tiña xa ben consolidado o seu estudio de pintor. Logo da invitación a participar na decoración da Basílica de Cuelgamuros, Isaac, retornado a Galicia, acondiciona un anexo que lle cede o seu sogro na casa familiar do Castro de Samuelo, no concello de Sala. E ali monta o seu estudo de pintor e un pequeno laboratorio de cerámica, que será o xérmolo do que pouco despois será a súa primeira incursión no mundo da industria. Aquí, a partir de 1947, comeza unha nova etapa da súa vida, ao despertar nel o experimento fracasado de achegarse ao deseño industrial en Madrid, fracaso que se convirte nunha sorte de estímulo para facer realidade a aplicación da arte á industria, tal como se viña facendo desde anos atrás na Europa do racionalismo e a funcionalidade industrial. A idea da seriación de obxectos ornamentais ou utilitarios que lle viña bulindo nos miolos comeza a facerse realidade nese retiro coruñés que se convertía no punto cero dunha experiencia que xa nunca abandonaría. Anos máis tarde, en 1954, Isaac lembraba na súa soedade da Pampa Argentina aquel seu abandono paulatino da pintura que xa empezaba a resultarlle noxento. Os ricos das nosas vilas eran así, e eu era unha cámara escura que pintaba por 4 cartos o que me mandaban. Tamén tiraba de min outro mundo ben novo, enchido de cores e liñas, intelixente e lisgairo, que medraba nas grandes vilas de Europa.
A primeira industria cerámica que funda Isaac será Cerámicas do Castro en 1949. Os primeiros modelos que salen dos fornos son traspaso da súa plástica á arxila do caolín. Son figuras que trasladan o estilo da súa pintura ás formas tridimensionais da porcelana que pouco a pouco van collendo o espírito puramente cerámico, afastándose das figuracións pictóricas do artista de cabalete. En pouco tempo comeza o deseño de pezas utilitarias que, aínda que tamén son devedoras do seu labor pictórico, xa apuntan a un interés por depurar formas e decorados, cuncas e pratos que, ademais, e demais elementos dos servizos de mesa pasan a ser unha importante produción da nova empresa que en 1955 xa contaba con 100 postos de traballo. Pero un grave atranco vai acontecer nese ano, pois as minas de caolín da Mariña Luguesa que empregaba Isaac para a fabricación da porcelana do Castro son vendidas polas autoridades franquistas a Rosenthal, unha moi potente empresa alemá que se fornecía do caolín de Bohemia, da República Checoslovaca, minas que a Alemania Occidental perdera despois da Segunda Guerra Mundial ao permanecer estes xacementos en zona de influencia soviética. Diante da negativa dos alemáns de suministrar a materia prima ás empresas españolas, Isaac consigue, despois de non poucas protestas e negociacións, que a Rosenthal alemá abasteza de caolín a Cerámicas do Castro. A travesía que cambiará a súa vida. Pero este incidente que acabo de comentar, unido a outros relacionados cos tropezos da censura e o oscurantismo da época, provocan en Isaac unha sorte de cansancio e desalento que causarán outro cambio relevante na súa trayectoria. Acepta unha invitación do Centro Galego de Bos Aires para expoñer ali as súas pinturas de cerámicas. Realiza a viaxe en decembro de 1955 e o 16 dese mes inaugura a exposición no Centro Galego, arroupado polos intelectuais e artistas que permanecían no exilio. O que ia ser unha corta viaxe convértese nunha longa experiencia que durará unha dúcia de anos, pois o fillo do lembrado artista, mártir galeguista, Camilo Díaz Valiño, é persuadido para levantar unha fábrica de porcelana a imaxe da que anos atrás creara en Galicia. Isaac, anoxado polo ambiente social e cultural da Galicia da longa noite de pedra, non o dubida e acepta o reto. E 2 anos despois xa está en funcionamento a factoría que elabora as porcelanas de Madalena, ubicada na localidade homónima, distante a 108 km de Bos Aires e impulsada pola Sociedade Industrial Celtia Sociedade Anónima, na que tivo un decisivo papel Xosé Núñez Boa, un destacado galeguista que fora vicepresidente da Deputación de Pontevedra que se topaba exiliado en Argentina. A maiores da súa actividade empresarial na Argentina, hai 2 importantes feitos que lle sucederán a Isaac no seu exilio voluntario. Un é o seu reencontro con Isoane e a creación do Laboratorio de Formas de Galicia, e outro é a nova etapa pictórica que desenvolve nas súas longas estadías na Pampa argentina. Pensemos quizá para atender as súas fábricas tiña un pé en Galicia e outro na Argentina, para o que tuvo que cruzar 20 veces o Atlántico. Na Argentina pasaba longas tempadas en 3 ocasións acompañado pola súa esposa Carmen, que lle axudaba na formación do personal da sección de decoración. E na soedade da Pampa volve a coller os pincéis, o que dou lugar a unha nova etapa pictórica que evolucionaba as formas anteriores da súa plástica. Proceso este de renovación pictórica que ten moito que ver co seu reencontro con Luis Oane e os intelectuais e artistas que habitaban o exilio bonaerense. Influenza esta que non se manifestou nesa nova etapa, que non só se manifestou nesa nova etapa pictórica, tamén se fixo nas formas cerámicas que se deseñaban na factoría magdaleniana, evolución formal que Isaac traspasou de inmediato ao Castro, onde foron aparecendo novos deseños cerámicos máis modernos e racionais. Outra vez América, actuando de renovadora das nosas bellas estruturas
culturais. Un binomio preñado de proxectos. En 1963, Isaac e Seoane acordaron crear o Laboratorio de Formas de Galicia, unha entidade que tería que guiar os emprendementos culturais e industriais na Galicia depauperada da ditadura. Luis Seoane non só era un pintor de recoñecido prestixio en Bos Aires, tamén era un muralista, grabador, poeta e editor, pero sobre todo era un extraordinario intelectual, un home que tiña a capacidade de conectar coa súa época, analizada en profundidade e prever o futuro, cunha capacidade de reflexión e unha clarividencia descoñecida no panorama da cultura galega. Na Argentina, lembra Isaac, Luis Seoane máis eu concretamos o proxecto Laboratorio de Formas, no que saíron as empresas e institucións das que se ten moito falado. O laboratorio estaba ideado en principio como unha institución de deseño, pero coa singularidade de que tiña que ter en conta as características propias da cultura do país. É dicir, defendía un diseño informado coas tradicións e a memoria histórica de Galicia. Ou dito en outras palabras, as formas deberían ter patria para dotalas dun carácter diferenciador, pero con vocación universal. Estes plantexamentos teóricos foron os que impregnaron todas cantas actuacións levaron adiante en Galicia, culturais ou industriais. Pois o laboratorio, ademais de ter unha vertente teórica, tiña tamén unha vertente emprendedora, pois como reza o seu manifesto, o laboratorio quere facerse notar máis polas súas realizacións que polas súas formulacións teóricas, amosando un respecto polas formas que non contaron coa experiencia histórica na súa realización, e mantendo un sistema aberto á evolución das ideas de todo tipo, sen máis limitacións que as éticas. Convén non esquecer, eu aquí quero deixar ben claro, que estes plantexamentos identitarios na arte teñen un antecedente directo no pensamento e na doutrina de Castelao. Na alocución que registrou fonográficamente en Bos Aires en 1941 para a estrea en Montevideo de Os vellos non deben de enamorarse, explicita dunha maneira ben clara. Explica Castelao: non hai obra de arte capaz de resistir el juicio del tiempo que nos lleve el cuño de una nacionalidad y por extenso que sea su imperio jamás pierde el aroma de la tierra y del momento en que fue creado. En o célebre discurso Alba de Gloria que Castelao pronunciou no Teatro Argentino de Bos Aires en 1948, no Día de Galicia, volve a lembrarnos a importancia da tradición para construir un futuro axeitado. Dice Castelao: Galiza conta para a súa eternidade con algo máis que unha historia fanada. Conta cunha tradición de valor imponderável, que iso é o que importa para gañar o futuro. Así pois, vemos que as avanzadas teorías de Isaac e Seoane, que constitúen a praxis do Laboratorio de Formas, están preñadas da esencia das irmandades da fala e da xeración nos. Foron Isaac e Seoane quenes actualizaron as ideas destes devanceiros e as puxeron en práctica. Chegados a este punto, é oportuno lembrar a coñecida sentenza de Seoane que sintetiza a teoría que ambos os dous infundiron a todas as súas iniciativas. Lembra Seoane: nós queremos axudar a enriquecer ao mundo coa nosa diferenza. A aventura americana remata en 1967, ano en que Isaac realiza a súa última viaxe a Argentina, poñendo en práctica os proxectos do Laboratorio de Formas. Comeza a proxectar a restauración da actividade cerámica en Sargadelos, un dos seus proxectos estrela. Atrás ficaba a creación de Edicións do Castro, que chegaría a publicar máis de 1400 títulos en diversas coleccións nos que abundaban a investigación literarias, a creación literaria ou a memoria histórica, onde destaca a colección Documentos para a Historia Contemporánea de Galicia con máis de 200 títulos. E os proxectos fixéronse realidade. 1970 foi un ano moi satisfactorio para Isaac, pois viu materializados dous dos proxectos máis importantes e prezados.
o Museo Galego de Arte Contemporánea Carlos Maside e a nova factoría de Sargadelos, que se inauguraba cun edificio proxectado por Andrés Fernández Albalá, que xunto con Seoane xa formaba parte do accionariado do Laboratorio de Formas, sociedade que materializaba con estes dous emprendementos o seu ideario. O Museo Maside, porque o seu fin era recuperar a memoria da vanguarda artística tronzada por a Guerra Civil, e a recuperación da actividade industrial en Sargadelos, porque supoñía poñer en práctica a teoría deseñística de fabricar obxetos cerámicos dotados de semántica identitaria. Así, con estes alicerces, puxo en marcha Isaac o Novo Sargadelos, unha operación concienzudamente enraizada na nosa cultura, pero tamén rabiosamente impregnada da cultura do noso tempo. Paralelamente á singladura sargadeliana, Isaac foi materializando unha serie de proxectos que constituían unha armazón que se sostiña cun fin primordial, o da reivindicación da memoria e identidade de Galicia, sempre desde presupostos contemporáneos. En Sargadelos creou o Seminario de Estudios Cerámicos, con 2 centros de investigación sobre deseño de produto e técnicas de desenvolvemento cerámico. Impulsou a declaración oficial das ruínas do vello complexo industrial do conxunto histórico-artístico e promoveu a restauración do vello edificio decimonónico da Administración sargadeliá para convertelo en museo do complexo industrial creado por o ilustrado Antonio Raimundo Ibáñez. Pero unha das máis relevantes actuacións culturais foi a creación en 1972 das coñecidas experiencias de tecnoloxía Escola Libre que durante 34 anos se celebraban nos veráns con asistencia de profesores e alumnos chegados de todas as partes do planeta para familiarizarse cos procesos cerámicos, deseñísticos e técnicos, con debates sobre arte, industria ou medio ambiente, dirixidos por destacados artistas e intelectuais. Ao mesmo tempo que Isaac sacaba adiante todos os proxectos industriais e culturais, Isaac tiraba de tempo para recuperar e exercer as súas dotes artísticas, xa fora no deseño, no debuxo ou na ilustración. Pero unha destacada actividade neste senso foi a creación de varios cartéis de cego sobre temas que de sempre lle bulían polas súas inquedas neuronas, que debuxaron entre 1970 e 1984 o tema da emigración e outros moitos temas. O primeiro foi o cartel de cego Paco Pixiñas, con temas de Celso Emilio Ferreiro e música de Isidro Maiztegui. O cartel O Marqués de Sargadelos foi o segundo, con música de Ramiro Cartelle, reivindicaba a esquecida historia do fundador do complexo sargadeliá. En A nave espacial, tamén con música de Ramiro Cartelle, imaginaba un futuro incerto para Galicia. En O crimen de Londres denunciaba a situación de moitos dos nosos emigrantes en Europa. E o último cartel de cego que fixo, o de Castelao, reivindicaba a figura do mestre Rianxeiro no momento en que se trasladaban, en medio dunha gran polémica no ano 1984, os seus restos dende Galicia, dende Bos Aires a Galicia. No último cadro do cartel de cego canta así: como unha mercancía trouxeron un sartego, nel viña Castelao, según o que dixeron, recíbeno os que mandan e algúns amigos vellos. Non se invitou ao povo a ese acontecemento, outros alcoholizáronse e houbo desesperos, berros, soubos e pedras, un lamentable enredo. Houbo outros moitos proxectos quizás sacou adiante, relacionados coa comunicación, o deseño ou a edición, pero son consciente de que o que acabo de expoñer é só unha parte pequena desta historia vital. Os fracasos de Isaac. E vou rematando. Tras máis de 70 anos dedicado á arte e á industria, Isaac finou o 5 de xaneiro de 2012 aos 91 anos. Levaba 6 anos apartado dramática e inentendiblemente das súas empresas, reculido no seu bello estudo do Castro de Samuedo, onde pintara anos atrás
as súas últimas obras e onde concebira moitos dos seus empreendementos, pasou os seus derradeiros días facendo reconto da súa vida e atendendo aos amigos que o visitaban un día así e outro día tamén. Aínda tivo folgos para preparar unha última exposición retrospectiva que da súa obra pictórica de debuxística se inaugurou en Compostela en febreiro de 2011, que titulou Pinturas e fracasos. Para o catálogo fixo un texto, o derradeiro, que titulou Os fracasos polo medio, onde se lallaba dos moitos reveses que condicionaron a súa vida. Este Isaac, escéptico e desenganado dos anos finais, constituíu unha amarga etapa, na que permaneceu desterrado nas súas empresas e que deixou reflectidos no seu último libro, Tentando construir unha esfinxe de pedra, onde, con gran desasosego, remataba con estas palabras: cando os anos me venzan xa descomposto, tudo é farto de facer tudo o que fago, non sei o que farei. Estou xa tan afeito a perder que non sei que facer se un día gaño. Son consciente de que o que acabo de expoñer só é unha pequena parte desta historia, un relato que contén moitos espazos non visitados, pois nestas cativas liñas que remato de ler non collen todos cantos sucesos aconteceron nunha vida chea deles. Pido, pois, comprensión, agardando que, cando menos, o que acabo de contar teña unha proveitosa acollida en todos vós. Moitas grazas. Silencio que empurra y alma mira cada río, donde que te agarras que escalaveras, como el que subes tan alto y como baixas tan fondo e como el que canto máis fondo, máis forza colles no peito. Como el que mantese o corpo no tempo dos choros, e non apodrecese o calor hereiro das vagas, que lenta niña por dentro, calado e sincero, que fai que non te caias nun golpe, cando batente o delirio.
sombro da nosa sede, rede o mundo que fía, el saber de solidade, a calma da tua irmandade, sombro da nosa sede, veniño sempre crecendo, o seu fío de vontade. Logo da evocación do pai e do artista nesa laudatio de Luz Cerdada e don Xosé Díaz Arias de Castro e do son árbore de Sofía Espiñeira, que, por certo, permítame indicar que presenta o seu segundo disco, Xeografías, pasado mañá, o día 3 de abril. Ten agora a palabra o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia, don José López Campos. Bueno, moi boa tarde, boas noites a todos, querido presidente da Real Academia de Belas Artes, don Manuel Quintana, querida presidenta do Consello da Cultura, queridos académicos que hoxe nos acompañades, querida alcaldesa Goretti San Martín, académico e fillo de Isaac Díaz Pardo, Xosé Díaz, moitísimas gracias, creo que fixeches un percorrido extraordinario pola vida e pola obra de Isaac Díaz Pardo, familiares que hoxe tamén nos acompañan aquí, a Rosa, a nosa conductora deste fermoso acto, ben queridos e ben queridas amigas, sede benvidos a este fermoso acto, maravilloso acto do Día das Artes Galegas. Creo que non se pode engadir moito máis despois de escoitar falar tanto e tan ben de Isaac Díaz Pardo, por quen me acaba de preceder no uso da palabra, polo seu fillo. Pero permítanme que poida facer unhas breves consideracións para honrar a memoria de posiblemente un dos artistas e dos persoeiros galegos máis senlleiros e unha das figuras claves, como aquí se ten dito, da cultura galega do século XX e de principios do século XXI. Gustaríame comezar lembrando unha experiencia persoal. A primeira vez que entrei no Parlamento Galego, alá no ano 2009, quedei impresionado pola maxestuosidade dese hemiciclo, pero, sobre todo, me chamou a atención esa maxestuosa vidreira que preside o hemiciclo, na parte superior da presidencia, dende o ano 2007, obra de un Isaac Díaz Pardo que contaba xa con 87 anos daquela, o que amosa a xenialidade da persoa que hoxe homenaxeamos. Esa vidreira que servía para, naquel momento, conmemorar os 26 anos da historia do Parlamento de Galicia e se sumaba ás de Manuel Luciños e ás de Laxeiro. É unha auténtica homenaxe á historia galega, froito dun dos persoeiros que foi protagonista dela. Isaac Díaz Pardo é, xa que logo, un desos bons e xenerosos dos que fala o noso himno, un dos nosos referentes culturais que contribuíron de forma clara a construción da nosa identidade propia a través da súa obra artística, pero tamén a través da súa capacidade intelectual e humanística.
non podemos esquecer que deixou unha fonda pegada na historia da cultura galega, como aquí xa se ten dito, como pintor, como ceramista, como diseñador, como editor, como escritor e, por suposto, tamén como empresario. Así, este Día das Artes Galegas de 2025 serve para honrar e homenaxear a figura de Isaac Díaz Pardo, artista, por suposto, un claro exemplo de como a arte é capaz de crear unha identidade propia. O azul, cobalto e branco, característico de Sargadelos, está presente na meirande parte dos nosos fogares, dos fogares de todos os galegos e de todas as galegas, fornecendo, sen ningún tipo de dúbida, unha creación con un vínculo social do que nos sentimos especialmente orgullosos. O seu compromiso social, tamén ese gran compromiso social que lle inculcou dende neiro o seu pai, Camilo Díaz Baliño, e os intelectuais galeguistas, como aquí se ten dito, Castelao, ou Casal, ou Póveda ou Blanco Amor, privounos prematuramente da súa vertente pictórica, o cal levou a ter grandes recoñecementos dentro e fora das nosas terras. A súa obra, aínda que breve, foi moi produtiva e lembranos os grandes artistas humanistas do Renacemento, amosando unha gran mestría de armonizar a tradición coa vanguarda que imperaba no seu ideario. Cando a pintura pasa a ese segundo plano, pon toda a súa creatividade ao servicio de Galicia, co obxectivo de recuperar a antigua fábrica de Sargadelos. Esta nova etapa verce de proxectos claves, profundamente importantes para a nosa cultura, como foi Cerámicas do Castro, o Laboratorio de Formas, xunto ao Museo Ane Sargadelos, Edicións do Castro, ou o Museo Carlos Masílio. O seu propósito, o seu profundo propósito, era dotar a Galicia de proxectos colectivos que nos axudasen a prosperar con unha personalidade propia. Así mesmo, este Día das Artes Galegas serve tamén para honrar o Isaac Díaz Pardo persoa. Isaac Díaz Pardo era unha persoa humilde, sempre facía, como aquí se dixo e se repeteu, fincapé nos seus propios fracasos, dunha enorme xenerosidade e dunha incuestionable entrega a Galicia, coa que estivo comprometido durante toda a súa vida. Foi xa que logo un ideólogo constructor da Galicia que temos hoxe, razón por a cal quero reivindicar o seu espírito idealista e incansable que o caracterizou. Tal e como el mismo ten sinalado, aceptou a vida tal e como lle veu, sacando proveito das dificultades e dos momentos máis complexos que lle tocou afrontar tanto no eido personal como no eido profesional. Por encima de todo, encontrábase ese proxecto que imaginou para a terra que o veu nacer, tanto el como aqueles galeguistas que se encontraban lonxe, pero que continuaban soñando con que a súa terra natal, a terra que os veu nacer, contase unha identidade propia e unhas raíces fortes para que seguira prosperando en todos os seus ámbitos. Hoxe tamén debemos de apostar por traballar xuntos e por facer fincapé en aquilo que nos une, o amor a Galicia, a nosa lingua, a nosa cultura. Somos herdeiros dese importante patrimonio cultural froito da incansable labor de intelectuais, artistas e escritores como Isaac Díaz Pardo, que entregaron a súa vida para ofrecernos unha Galicia máis próspera e máis rica. Quero agradecer expresamente a Real Academia de Belas Artes o traballo, o extraordinario traballo que leva facendo dende a súa creación por salvaguardar e prestixar as nosas artes e os seus creadores, tanto os históricos como os que encarnan o noso presente. Razón pola cal celebro gratamente que impulsárades este Día das Artes Galegas no ano 2015 nunha data tan significativa na memoria dunha das obras máis significativas da arte galega e mesmo mundial como é o Pórtico da Gloria. En Galicia temos grandes artistas, só é necesario botar unha ollada aos que aquí foron homenaxeados. Nomearei a dous deles, o mestre Mateo, o primeiro recoñecido no ano 2015, ou a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, recoñecido tamén no día de hoxe no ano 2016. Como ben saben, ademais este ano celebramos orgullosos esos 75 anos do pasamento de Castelao que a declaración do ano 2025
como Ano Castelao. Quero animarvos a continuar impulsando esta celebración, gracias a cal celebramos os nosos artistas, ou que é o mesmo, celebramos a quen traballaron por dotar a Galicia dunha singularidade propia que nos diferencia claramente de outros povos. Isaac Díaz Pardo foi e segue sendo unha figura de enorme trascendencia para a cultura galega, querida por todos, cuxo inconformismo para a mente imaginativa axudou a prosperar a Galicia. Nós, herdeiros do seu importante legado, debemos de seguir traballando en prol de Galicia, a nosa cultura e a nosa lingua, para facer que estas continúen avanzando con paso firme e seguro, co firme objetivo de seguir construindo a cada paso unha Galicia mellor. Muchísimas gracias. Isaac Díaz Pardo naceu aquí, en Santiago de Compostela. Aquí medrou entre pincéis na Casa da Tumbona na Rúa das Hortas. Aquí debuxou o sí maiúsculo na campaña prol do Estatuto de Galicia na Praza do Obradoiro. Aquí trasfegou no prelo de Ángel Casal na Rúa do Vilar e aquí creou o Instituto Galego de Información en San Marcos, entre outras moitas sangueiras vitais. Antes de rematar este solemne acto de conmemoración do Día das Artes Galegas dedicado a Isaac Díaz Pardo, coa palabra da alcaldesa desta súa cidade e coa erra de namorar de Sofía Espiñeira, queremos darlles as grazas por a súa presenza e a Isaac Díaz Pardo polo seu legado. Porque se o seu pai, Camilo Díaz Aliño, lle prendeu unha estrela, unha luz da liberdade, de Isaac, nos herdamos unha constelación. Ten a palabra a señora alcaldesa do Concello de Santiago de Compostela, dona Goretti San Martín Rei. Moi boa tarde, señor presidente da Real Academia Galega de Belas Artes, conselleiro de Cultura, conselleiro do Mar, presidenta do Consello da Cultura Galega, académicos e académicas, un prazer que esteades aquí neste teatro principal de Santiago para celebrarmos a figura de Isaac, despois de tamén terdes a vosa sesión plenaria nese Pazo de Raxoi, en Cuxo Soto, en Cuxos Baixos, aínda sentimos esa memoria poderosa que nos fai ter sempre presente que aí estivo ese cárcere na Falcona, onde estiveron Camilo Díaz Baliño, o pai de Isaac, onde estiveron Ángel Casal e tantas outras persoas que pasaron pola represión, en algúns casos polo asasinato en 1936. Concelleira de Cultura, concelleiros e concelleiras da Corporación, tamén familia de Isaac. Eu a memoria máis visual que teño de Isaac Díaz Pardo é precisamente nesta rúa en que nos reunimos hoxe para homenaxealo. Sei que aquí tamén nesta rúa hai moitas persoas aquí presentes na sala que tamén o lembran neste espazo, veciños e veciñas tamén de espazos, de asociacións que queren tamén festexar a Isaac. Non é este o único momento, senón que Santiago de Compostela, lugar tan ligado á súa figura, continuará, como continuaremos desde o Concello, con esa reedición da obra de Zandiño sobre quen foi Isaac Díaz Pardo, mais tamén en cantidade de iniciativas que as asociacións culturais e veciñais a que nos convidan, exposicións, presentacións de quen foi, ou mesmo ir percorrer bares para tomar tapas na súa lembranza, na súa homenaxe. Eu a verdade que o recordo non iré vir pola Rúa Nova, tal vez entrando ou saindo naquel caserón do século XV que coñecíamos simplemente como Sargadelos, e que da súa man se converteu nun dos principais centros culturais privados de referencia na cidade.
Asistimos alí a moitísimos debates, reunións, presentacións de libros naquel soberbo edificio desta mesma rúa en que eu tamén viví uns cantos anos. Por iso, por aquí era moi fácil atopar a Isaac Díaz Pardo nun ir e vir co seu andar lixeiro, que a min me levaba en moitas ocasións a preguntarme pero que presa terá Isaac, non? Por que sempre tan rápido, tan apurado, tan nervioso, non? O certo é que sempre tive a sensación de que Isaac tiña moito que facer, non? Que andaba moi atarefado, mesmo cando os anos xa se acumulaban, non? Parecía que o tempo non lle daba abondo, que a súa cabeza bulía en 1000 proxectos e que as pernas tiñan que responder co seu camiñar veloz. Para vencer a Isaac correspondería ser unha gacela. Se o corpo puidese ir á velocidade dos seus pensamentos, das súas ideas, dos seus proxectos. Isaac, cos ollos abertos e a súa mirada xenerosa e intelixente, formaba parte da cidade como calquera de nós. Mais na súa sinxela, humilde maneira de vivir, agochábase un ser brillante, diría que un xenio, un creador sin límites, sen medida, un home de vanguarda, capaz de idear os máis luminosos proxectos de país e de dar corpo á nosa propia identidade. Con Isaac, mesmo nos seus últimos anos, era fácil pensar que ele ia por diante, e non só na súa forma lixeira de camiñar. Non teño dúbida, non temos dúbida ninguna das persoas que aquí estamos, de que estamos a falar dunhas das persoas máis modernas e de vanguarda da nosa cultura. Poderíamos utilizar ese concepto clásico de home do Renacemento, mas, sinceramente, considero que fica curto para definir a Díaz Pardo. Porque non é que fose un brillante artista, un genial diseñador ou un autor literario de altura, que o era, e que a súa dimensión ia moito máis alá. Era construtor de proxectos colectivos, o que confiou tanto no noso país que mesmo lle dou forma de louza, o que creu de tal maneira na renovación da nosa arte que construiu un museo para o máis vanguardista da nosa plástica, o que non tiña dúbida de que tiñamos moito que decir na elaboración de novas formas, que ideou para iso un laboratorio, o que sabía que había obriga de achegar documentos escritos imprescindibles para a nosa historia, que decidiu botar a andar unha editorial, o que, xa para demostrar que ia moi por diante do seu tempo, apostou forte e promoveu a primeira franquía con selo galego para levar a nosa produción a Sevilla, a Barcelona, a Madrid ou a Milán, nin máis, nin menos. Así que resulta imposible, non, despois de enumerar algúns dos seus principais proxectos, como aquí foron xa tamén expostos, non concluir que na nosa cultura é difícil achar outro xenio creador á altura de Isaac Díaz Pardo. Unha figura tan ampla e xenerosa, con magníficas vertentes, que fal dun home singular, único, que se nos presenta hoxe 13 anos despois do seu falecemento e xa cunha perspectiva de toda a súa trayectoria como un ser irrepetible. Un home con imaginación inmensa, mas tamén con vontade de construir, segundo a máxima do seu admirado Castelao, a quen coñeceu de cativo, de que o verdadeiro heroísmo consiste en converter os desexos en realidades, as ideas en feitos. Iso foi o que el quixo facer ao longo da súa vida. El foi un heroe que soñaba, é verdade, mas que quería tamén que os seus soños tivesen corpo, que fixesen avanzar o noso país. Eu dicía que a Isaac o coñecíamos en Santiago polo que ir e vir, en especial as persoas que habitábamos a cidade histórica, non? Pola súa presenza tamén habitual na Galería Sargadelos e por esta rúa concreta, non? Con el acontece en moitas ocasións o contrario que con outras figuras históricas, que sabemos primeiro da súa grande obra e logo descubrimos a persoa que se agocha detrás. Con Isaac, a maior parte das veces non sucedía iso, porque ele era quen de cubrir toda esa grandiosidade detrás do seu corpo pequeno, non? E así, pouco a pouco, fomos descubrindo todas as persoas, cada unha no seu momento, que a súa infancia fora difícil, non? Para aquel cativo, non? Das Rúas das Hortas, ese espazo, non? En que inauguraría os moitos que habitou da cidade, que forman parte dun roteiro de especial interese desde a imprenta Nós até o monumento magnífico que o lembra na Alameda nun lugar espectacular, non? Que ser o fillo, non, do grande Camilo Díaz marca poderosamente.
mais marca máis aínda que ese home brillante e amigos seus como Ángel Casal fosen paseados pola represión brutal iniciada en 1936. Que foi moito, como aquí foi ben dito, o que aprendeu no estudio do seu pai. Os primeiros pasos como artista que o levaron tan novo a ser autor deses maravillosos cartéis que vimos que anunciaban o estatuto, os nosos dereitos, a vontade de crear novamente. Mais que os ollos se abriron de todo cando a man asasina puxo fin ás súas ilusións e Isaac sentiu que todo se esfarelaba. Como sobrevivir se presentaba como urxencia, mais lembrar, ter memoria, era un compromiso necesario. É o compromiso que uniu a súa vida ao longo de todas as décadas. E nace así, eu creo que ese Isaac que coñecemos, non? O que tiña un obxectivo central en que confluían todos, e o resto ao final tornábanse secundarios. O seu obxectivo central sempre foi recuperar a nosa memoria e poñer fin ao silencio, dunha maneira ou doutra. Non hai dúbida de que todo encofrado montado na súa cabeza o que lle foi dando forma en vida como unha estrutura artellada inteligentemente respondía a esa manda persoal que el repetía sempre: recuperar a memoria, hai que recuperar a memoria. Por iso, o máis moderno dáballe valor á tradición, dáballe sentido á historia. Gustaba mirar para atrás, saber de onde vimos, mas como dicimos sempre, para que? Para tomar pulo, cunha enerxía inmensa e avanzar, transformar, construir. A Galiza de hoxe é consecuencia da de onte, dicía, e tampouco era difícil escoitarlle que os povos que non coñecen a súa historia están condenados a repetila. Importante tomar nota. Dicía que aos poucos íamos descubrindo a Isaac, aquela extraordinaria relación creadora con Luis Seoane, os proxectos grandes, xenerosos, que foi creando o Laboratorio de Formas, o Museo Castro, os Argadelos, con todas as súas galerías, o Instituto Galego de Información, e íamonos dando conta da súa singularidade. Un día, por exemplo, escoitei a alguén comentar que en todos os centros de traballo que montaba Isaac había unha piscina fermosa con deseño artístico, non? Unha piscina como elemento necesario nun centro de traballo, non? O dato realmente dista moito de ser unha anécdota, non? Lembro que naquela conversa brillou a súa personalidade única, non? Que vivía dese tempo de ilusión e de esperanza que el lembraba de cativo. E así foi tamén como co paso do tempo, eu de maneira particular, supoño que moita outra xente tamén, fómonos achegando ao Isaac artista, non? O artista no sentido máis canónico do termo, o que crea unha obra plástica, o que se desenvolve en algunha das disciplinas artísticas. E abrallámonos, eu creo que hoxe ainda temos que seguir facendo, non? Para que as xeracións máis novas o coñezan, co descoñecida que era e que é a súa obra pictórica, non? Co pouco que ele falaba desa faceta súa tamén brillante, como se por algunha razón preferise deixala nun segundo plano da súa vida, non? Afastada no rebulir daquele home tan activo. E fómonos así maravillando coa súa obra, coa recreación tamén da condición humana, coas súas caras, coa súa maneira de retratar as persoas que nos evocaba a figura e o lápis do pai Camilo. Sorprendémonos especialmente coas de gran formato, nas que como correlato artístico da súa biografía Isaac trasladaba momentos colectivos, compartidos, sociais. E quero destacar, non podía ser de outra maneira, un óleo que a min impactou de maneira especial, que bateu nos meus ollos con forza cando fun nomeada vicepresidenta da Deputación da Coruña e entrei por primeira vez na planta do edificio un día desenvolver as miñas funcións, e ali había un óleo grande, entre justamente no corredor entre a presidencia e a vicepresidencia, un óleo moi grande, con moitos homes e mulleres con eses ollos ávidos, lúcidos, como os de Isaac, e reparei no título, que era O Discurso, Era unha obra dos anos 40 e era en claro, para calquera que vexa que aquilo non era un discurso, que o que o artista pintara era un meeting, un acto político dos que xa non había, mas que el ben lembraba e que quixera converter en arte. Consideramos daquela, desde a Deputación, que esa obra non podía estar nos corredores dunha institución, que tiña que ser pública, que tiña que verse, que estar ao dispor de todo o mundo, porque a xente non vai a unha administración a ver os cadros que hai nos seus corredores.
Así que, despois dunha complexa xestión, conseguimos que se cedese ao Museo de Belas Artes da Coruña. Realmente foi algo que rematamos por facer, e eu creo que foi unha moi boa decisión, e eu recomendo que quen non fose, que vai a visitala para compartir ese impacto da súa obra, o valor da súa pintura, que eu creo que aínda non é valorada como merece. Quero xa, para rematar, destacar outra cara do prisma luminoso que é Díaz Pardo, a do teórico, filósofo da contemporaneidade. Poñer o foco na forma de construir o seu mundo de ideas, trasladado con frases breves, en apariencia moi simples, mas que gardan unha cosmovisión do noso tempo. Iso é o que sempre dicimos, non? Ás veces parece o máis simple e o máis profundo. Dixo nunha ocasión: traizón quere dicir traspaso, e as cousas que teñen raíces son as que teñen posibilidade de sosterse no futuro. Dicía iso ao tempo que destacaba a autenticidade de Sargadelos, no que entendía a empresa como asociación de intereses, mas non só económicos. Era a súa maneira de ver o mundo, a dun construtor de vanguarda, recuperador da memoria, que sabe que a modernidade ten sólidas traves en que sustentarse se ten a humildade de saber de onde ven e en que sinais de identidade se recoñece, se non renuncia a quen é e a quen foi. Despídome xa, despido este acto magnífico por esa lección estupenda que nos acaba de dar Xosé Díaz, o fillo de Isaac, traendo a palabras unha imaxe poderosa que, ao meu ver, pode ser un símbolo gráfico do que Isaac era. Refírome a esa árbore que vimos tamén ao final desas imaxes tan ben traídas, a esa árbore do laboratorio de formas, ese tronco robusto do que saen infinidade de pómlas, cada unha co nome dun dos proxectos brillantes en que se comprometeu Díaz Pardo, desde o novo Seminario de Estudos Galegos, protagonista na exposición inaugural da Galería de Santiago, a Delicioso Castro, a fábrica de cerámicas de Sargadelos. Eu quero presentalo hoxe así, non como ese soberbio carballo que nos dá sombra e que nos acubilla, genial na súa grandosidade, diverso na multitude de pómlas, generoso nunha dimensión inmensa en que todas as persoas nos sentimos acollidas. Isaac, o gran creador que camiñaba lixeiro por esta mesma rúa, por esta cidade súa na que tanta memoria deixou, e na que o lembraremos sempre con agrimo e admiración. Dicimos sempre que ninguén desaparece, todo o mundo está vivo mentre alguén o lembra, e desde logo que nesta súa cidade lembraremoslo sempre as persoas que estamos aquí e pasaremos tamén esa testemunha ás xeracións vindeiras. Actos e declaracións como esta deste ano pois serven tamén a ese obxectivo. Por iso, como alcaldesa, quero agradecer a Real Academia Galega de Belas Artes que escollese Isaac Díaz Pardo para unha conmemoración que festexamos de maneira especial nesta cidade de arte, cunha nova homenaxe que se suma ao inaugural Mestre Mateo, a Domingo de Andrade ou o propio Castelao, con tanta relación con Santiago de Compostela, tamén con tanta relación co grandísimo Isaac Díaz Pardo. Na súa homenaxe, na súa memoria, para que, como sempre, sexamos capaces de trasladar a relevancia da súa obra e da súa figura ás xeracións que están por vir. Obrigada, moi boa tarde.
niño que tiene un amor profundo, prega poder enamorar. Se tivera que escoller refugio pra fugir de toda sombra, metería entre a erva alta onde medran as papoulas, onde só se pode mirar alto e onde a terra se agocha. Un día me tiñe no peto a vida a erva de enamorar, a erva de enamorar, a erva de enamorar, a erva de enamorar, a erva de enamorar. De todo canto medra, dale de todo que llega ao fin. Moitas grazas en nome da Real Academia Galega de Belas Artes e do Concello de Santiago de Compostela pola súa asistencia. Moi boa noite e pregamos a académicos e académicas, a familia de Isaac e a Corporación Municipal que suba ao escenario para unha fotografía.